to play these drums now. Look at that mama sticking there, sticking in the camera. May I have some. Now, what's that? What's up there? How are your noises? Who's banging those bongos like a chimpanzee? No, that ain't working. That's the way you do it. Get your money for nothing and chicks for free. We got to install the microwave ovens, crystal kitchen, delivery. We've got to move these refrigerators. We've got to move these color TV. That ain't working. That's the way you do it. To play the guitar on the MTV. That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Money for nothing and your chicks for free. Now get your money for nothing, mama. And your chicks for free. Look at that, look at that. Money for nothing, chicks for free. Money for nothing, and your chicks for free. Hoxe celebramos algo máis que a proxectos. Sí, celebramos compromiso, vocación e humanidade. Celebramos redes que sosteñen, mans que acompañan e miradas que, por suposto, non xulgan. Pero antes de comezar, algo moi importante. Queremos facer dúas mencións especiais. O taller Querámicos da Asociación Pro Enfermos Mentais da Coruña polo deseño e elaboración das pezas que hoxe imos entregar. E a Fundación Azcor polo traballo realizado na elaboración dos agasallos que recibirán as persoas asistentes. E agora sí, imos darlles un aplauso a estos dos colaboradores e comezamos. E para abrir institucionalmente este acto, convidamos a subir ao escenario a deputada de Política Social, Mar García Vidal. Alcaldes e alcaldesas, representantes de entidades sociais, resto de autoridades, amigas e amigos. Hoxe non é unha gala máis, é un momento para parar e para lembrar o esencial, porque cando falamos de servizos sociais a veces pensamos en cifras, en expedientes, en programas, pero no fondo sabemos que todo iso é só o envoltorio. O que realmente importa son as persoas. Persoas que precisan, que esperan, que confían. E persoas que están ao outro lado, escoitando, acompañando e sostendo. Moitas veces máis do que se ve, máis do que se conta. E todo iso é o que dá sentido. Os servizos sociais non van de tramitar, van de chegar a tempo, de non fallar, de estar, e sobre todo, de estar cando é o máis difícil. Isto non é rutina, isto é vocación, e tamén é responsabilidade pública. Permitídeme facer primeiro un especial recoñecemento á Diputación da Coruña e tamén ao equipo de servizos sociais, non só polo traballo constante que hai detrás de todo isto, senón tamén pola organización desta gala, porque nada do que hoxe vemos aquí pasa por casualidade. Hai planificación, hai dedicación e hai un compromiso real para poñer o valor todo o que se fai ben. Iso conta. Hai un tempo, alguén me dixo algo que nunca esquecín, que non tivera fillos cando non estuvera disposta a asumir un compromiso a longo plazo. E máis ao lado personal, do anedótico, quedeime con esta idea, porque iso é exactamente o que significa facer políticas sociais, un compromiso real, sostido no tempo, que non desaparece cando as cousas se complican, que non admite un xa veremos, nin permite mirar para outro lado. Este é o camiño que seguimos dende a Diputación da Coruña, da man dos concellos e, por suposto, da man de todos vós, das entidades sociais. Arredor de 28 millóns de euros investidos en servizos sociais e case 4 millóns destinados directamente a apoiar o traballo de todas vós, de 240 entidades. Mais alá das cifras, é o que realmente importa. Os servizos que chegan, os programas que continúan e as oportunidades reais que se crean para milleiros de persoas.
Porque hai algo máis que temos claro. As administracións soas non chegamos a todo. Por iso, estades vós, as entidades sociais, que sodes imprescindibles, que estades a pé da rúa, porque coñecedes as realidades e porque convertedes os recursos en respostas. E cando as institucións e as entidades camiñamos da man, non sumamos, multiplicamos. Hoxe recoñecemos as boas prácticas, pero en realidade estamos recoñecendo algo máis fondo, unha maneira de facer as cousas, con compromiso, con dedicación, con innovación e con responsabilidade, e, sobre todo, con humanidade. Porque falar de boas prácticas é falar de dignidade, de xusticia e de futuro. Gracias por non conformarvos, gracias por estar aquí, por estar sempre aí, e gracias por demostrar cada día que cando falamos de persoas non hai lugar para facer as cousas a medias. Polo tanto, ahora sí, comezamos. Moitísimas gracias. O primeiro premio recoñece a excelencia en investigación científica no ámbito de servizos sociais. A entidade premiada é a Fundación Hospitalarias polo proxecto Estudo Multicentro das Caídas nas Persoas con Discapacidade Intelectual. Creación dun algoritmo para a súa predición baseado nos principais factores de risco. Un traballo de grande valor social e científico que pon o foco nun aspecto fundamental para a calidade de vida e a seguridade das persoas con discapacidade intelectual. A prevención das caídas. Imos ver un vídeo que o explica moi ben. Integral das persoas con discapacidade intelectual, dende unha perspectiva multidisciplinar e persoalizada na que abordamos as súas preferencias, capacidades e necesidades. A evolución da nosa entidade dende a súa fundación en 1923 foi adaptarse ás necesidades cambiantes das persoas atendidas, pasando de ser dende un refuxio, unha escola, ata chegar ao centro especializado actual. A finalidade do proxecto de investigación é deseñar un algoritmo que sea predictor das caídas nas persoas con discapacidade intelectual e que, para poder logralo, teña en conta os principais factores de risco que fan as persoas con discapacidade intelectual máis vulnerables frente ás caídas. E aplicando, poderemos avaliar cales das persoas teñen máis ou menos risco a caer e así pôr en marcha as medidas terapéuticas ou preventivas para adiantarnos a posibles caídas futuras. Os valores que definen o noso traballo no día a día son os valores hospitalarios, no que a persoa usuaria encóntrase sempre no centro da nosa atención. Un deles é a calidade profesional, e un dos seus piares é a investigación, porque creemos firmemente no seu poder para sempre aportar os mellores tratamentos e prácticas asistenciais basados na evidencia científica. Ese aplauso. Continúe. Un pouco nerviosa, pero vese que estás orgullosa. Estou emocionada, a verdade. Claro que sí, non é para menos. Que características específicas deben de ter en conta nesta investigación en materia de servicios sociais? Penso que a investigación ten que ser sempre pensada para dar resposta ás necesidades das persoas que atendemos. Non porque sexan temas máis ou menos interesantes, senón pensando en publicacións científicas, senón porque temos que dar resposta ao que realmente eles necesitan, pensando sempre en que sexan rigurosas, que poidan despois aplicarse na práctica. Teñen autonomía tamén, non? Nas investigacións. Sí. Sempre basadas nos obxectivos que se busquen, sempre intentando buscar a calidade de vida deles, que sexan máis autónomos, que sexan máis felices ou o que eles necesiten. É que importante iso da felicidade, verdade? En poucas palabras, que impacto real crees que pode ter este proxecto tan fermosísimo na vida das persoas, no cotiá? O que queremos é un algoritmo, moita estadística, pero ao final é unha calculadora. Queremos unha calculadora que sexa práctica, que podamos aplicar no día a día para eso, para predecir as caídas e poder anticiparnos.
sempre pensando en mellorar a calidade de vida das persoas atendidas, neste caso das persoas con discapacidade intelectual. Por iso queremos agradecer moitísimo á Deputación da Coruña este recoñecemento e ademais que potencia a investigación e a que a recoñeza. Último, acabo de ver que sodes moitas mulleres aí nese grupiño que estaba no vídeo. Queres me dicir algo dese traballo dos coidados e as mulleres? Sempre ha estado ligado ás figuras femininas. Sen elas non teríamos o futuro que temos que ter. A nosa institución foi fundada, entre outras cosas, por mulleres, as irmáns hospitalarias, entón sen elas non seríamos o que somos hoxe en día. Por último, Bazas, vouche dicir algo recollendo as fermosas palabras que dixo Mar. Eu non teño fillos, pero se tivera unha filla, gustaríame que ti foses o seu referente. Este segundo premio recoñece iniciativas nese ámbito rural tan fermoso que temos aquí na nosa Galicia. A entidade premiada é a Asociación Española contra o Cancro, polo proxecto Clubs de Saúde, un proxecto que leva a prevención, a información, o acompañamento e a promoción de hábitos saúdables no territorio, achegando recursos e apoio a contornas nas que moitas veces, como ben sabemos, moitas veces a dispersión xeográfica dificulta ese acceso a estas iniciativas. Imos agora ver un vídeo onde nos explican polo miúdo en que consiste este fermoso proxecto. Os clubs de saúde son unha iniciativa de carácter comunitario que ten como obxectivo principal mellorar a saúde integral da poboación con cancro no medio rural. O tipo de actividades que se desenvolven e que ofrecemos nos clubs de saúde son tres tipos de talleres. O primeiro deles está centrado no autocuidado físico, polo que se refire ao cuidado emocional. Tratamos de xestionar fundamentalmente toda a problemática que rodea ao padecemento desta enfermedade. O cuidado da súa saúde social, tratamos de centrar a actividade en ámbitos como a realización de actividades grupais. Os principais impactos que estamos a observar nos pacientes que participan nos clubs de saúde son, a grandes rasgos, que teñen unha maior autonomía personal e a participación na creación de redes comunitarias no ámbito do territorio. Para facer entrega, convidamos a deputada de Política Social, Mar García Vidal, e recibe o seu presidente, Javier Álvarez Barbeito. Pois, para min falaba, non sei con que non falaba, hai un pedazo, que bonito é medrar no rural, pero ás veces tamén... Moi dificultoso, eso é verdade. Sí. É verdade que hai cousas que chegan con un pouco de... Sí, con un pouquiño de, vamos, de... ou casi nunca chegan, como intentarei explicar nun momento. Pois mira, eu quereche preguntar que atopastedes no rural para que faga este proxecto tan especial. Bueno, pois o que atopamos precisamente era o que non existía. En moitas ocasións os servizos que se brindan aos pacientes con cancro no rural pois non son os suficientes. Entón, creíamos que un principio básico como é o principio de equidade, un principio que o que trata fundamentalmente de que todos os pacientes, neste caso pacientes con cancro, estén donde estén, vivan donde vivan, teñen os mesmos dereitos, e iso era o que intentábamos, e por eso puxemos en marcha os clubes de saúde, tratando precisamente de que os servizos que a Asociación Española contra o Cancro brinda pudesen chegar fundamentalmente aos núcleos rurais máis pequenos. De feito, nestes momentos temos 11 clubes de saúde e moitos deles están precisamente en municipios con unha poboación moi reducida. Pois, para aplaudir, desde logo que sí. Que vos di a xente cando participa nestes clubs?
Na verdade é que están orgullosísimos de participar, pero se o quixéramos reducir a unha sola frase, vou a tratar de decir o que hai un anaco, hai uns minutos me transmitiu a presidenta da Xunta Local de Curtis, que hoxe nos acompaña, e me dixo que as persoas que forman parte dos clubes de saúde son unha tribo. E que fan os membros dunha tribu? Cóidanse entre sí. E iso precisamente é a grandeza dos clubes de saúde, que as persoas que forman parte dos mesmos logran ter un espacio en onde compartir os bons, pero tamén os malos momentos, e sobre todo a capacidade de comprenderse entre eles, porque todos eles teñen a mesma problemática, e polo tanto eso dalles un espacio para poder tratar a súa problemática con máis tranquilidade e sin verse, por exemplo, diante dun médico que seguramente en moitas ocasións trata máis a enfermedade que o paciente propiamente dito. Claro. Entonces, isto humaniza de algún xeito Totalmente. a problemática que están a vivir. Eu recordo con meu avó que lle tiña que traducir moitas veces as cousas que dicían o médico. Efectivamente. Porque é outro idioma. É outro idioma. Claro que sí. É outro idioma. Que significa este premio da vos? Bueno, pois é un importante espaldarazo. Traballar no rural e precisamente neste eido non é nada doado. E por iso quero agradecer moi sinceramente á Deputación de A Coruña e ao seu presidente que nos teña sempre en conta a hora dos proxectos que lle presentamos. Non é o primeiro e espero que non sexa o último que teña ben apoiarnos, e creemos que este é o camiño que temos que percorrer precisamente no ámbito rural, en donde os pacientes con cancro teñen, como decía antes, moitísimas máis dificultades para acceder aos servicios, non solamente aos nosos, sino tamén en moitas ocasións a outro tipo de servicios. Pois moitísimas grazas por levar a saúde ali onde está a nosa esencia. Moitísimas grazas e parabéns. Moitísimas gracias a todos. Como vedes, a entidade premiada é Aspronaga pola iniciativa Telebaró. Un proxecto que xa lles gustaría a moitos e moitas dos que traballamos neste sector ter unha xente como a eles creando contidos tan profesionais, tan adicados ao que sí que están facendo. Así que este proxecto debemos subliñalo porque pon a comunicación inclusiva e a tecnoloxía ao servizo de todas as persoas, facilitando espazos de expresión, que bonito é expresarse, e participación, dando visibilidade a estas persoas con discapacidade intelectual. Telebaró representa unha maneira innovadora de crear comunidade, de crear tribu tamén, como dicía o anterior gañador, de abrir canles para que todas as voces, que son todas importantes, conten e tamén poidan demostrar que a comunicación tamén é unha ferramenta de inclusión, de autonomía e de dignidade. E antes de que vexades este vídeo maravilloso que ides ver, quixera engadir que a veces un silencio cheo de emoción tamén conta. Fai xa máis de 60 anos levallamos por un propósito moi completo, que é que cada persoa con discapacidade intelectual teña unha vida plena, teña unha vida elexida, e teña os apoios axeitados e que necesita cada persoa. O proxecto Telebaró nace o día que Antonio Naya, que é o director do Centro Ricardo Baró, propónme facer un xornal coas persoas máis xoves que o Centro Ricardo Baró é o seu fogar. Entón, ponémonos mans á obra, temos unha reunión con estas persoas máis xoves e decidimos que un xornal xa é moi anticuado para nós, que a nos que nos gusta son as redes sociais, as tecnoloxías, e así decimos, pois, o nos perseguir o noso principal objetivo, que é cambiar a mirada tradicional sobre as persoas con discapacidade intelectual con grandes necesidades de apoio, darlle un xillo a esa mirada e que sean eles os que conten elas, os que conten a súa propia realidade e utilicen as redes sociais e as canles de YouTube. Sobre todo, os cambios que percibo son na toma de decisións e, sobre todo, tamén na súa seguridade. E destacaría tamén no seu traballo en equipo, ou como son capaces
de apoyarse entre eles e respetarse. Entrega o premio deputada de Política Social, Mar García Vidal, e recolle o presidente da asociación, Nicanor Álvarez Álvarez. Principalmente entusiasmo, visibilidad, amistad, ¿no? Sí. Y después el cariño que despiertan y que hacia todos las familias, los profesores, los cuidadores. Es un trabajo más de los muchos que realiza Aspronaga con esta gente. Estamos hablando de discapacitados, de grandes discapacitados, que están listos para realizar estos trabajos con el entusiasmo que ya ves, ¿no? Vouche confesar unha cousa aquí que non nos escoitan. Eu fui un profe de teatro con vos hai moito tempo, cando facía as prácticas da carreira. Bueno, nada, casi nada. Nos temos 60 anos, supone. Bueno, 60 non teño, pero... Pasou É que non pasou tempo por min, como podedes ver. Eu sou orgulloso de que sempre que conozco, eu xa teño moitos anos en Aspronaga, pero sempre que falo con alguén, a referencia é Aspronaga. Sí. Bueno, contaría moitas historias de Aspronaga. Eu fui moi feliz traballando con vos. Así que... Bueno, somos un gran equipo, sobre todo a xente que traballa en Aspronaga ten que ser unha xente especial. Generosa. Non pode ser unha persona cualquera. Por suposto, leva moitos anos. A maior parte somos máis de 220 e tantos personas. Neste centro, concretamente, hai 71 rapaces. É un traballo... Pero hai 100 personas traballando. Eso dá un nivel das necesidades, ¿no? Mira, vouche facer unha pregunta así un pouco curiosa, porque xa estamos en confianza. Mira, toda esta xente anda con Instagram, con redes sociais. Ti tes Instagram? Sí, eles traballan con todo. Pero ti telo, Nicanor? Eu vexo o Televarón, o TikTok. O TikTok tamén. Pois maravilloso, maravilloso. Todo o que fan. Pois nada, Nicanor. Seguimos con moito entusiasmo. Cando que irades unha actriz, xa sabedes, aquí estou, Nos decimos a todo o mundo que Aspronaga está aberto para todo o mundo. Pois moitísimas grazas. Nos encanta que nos visiten, por suposto. Pois terémolo en conta. E de novo, este forte aplauso para vos e para estes traballadores. Por suposto, que os merecen. A Plataforma de Organizacións de Infancia de Galicia. Un área de infancia e adolescencia, que importante. A entidade premiada é a Plataforma de Organizacións de Infancia de Galicia polo proxecto Redeiras e Redeiros. Os dereitos da infancia en rede. Moi importante. Un proxecto que traballa para poñer no centro os dereitos da infancia e da adolescencia, promovendo a sensibilización, a participación e a construción dun entorno máis protector, máis consciente e máis xusto para nenas, nenos e adolescentes. Redeiras e Redeiros fala dun futuro, pero tamén dun presente. Fala de escoita, de acompañamento e de necesidade de tecer redes sólidas alrededor da infancia para garantir os dereitos, oportunidades e benestar. Imos ver un vídeo. A entidade, a Plataforma de Organizacións de Infancia de Galicia evolucionou, digamos que positivamente nestes anos que levamos traballando pola defensa dos dereitos. Nos formamos no ano 2018 e hoxe somos xa 52 entidades integradas que comparten o obxectivo de traballar pola defensa dos dereitos de nenas e nenos. Redeiros é un proxecto que se implementa en Galicia dende o ano 2020 que o que busca é facilitar un espazo de participación a nenos e nenas, un espacio de participación no que o que buscamos é que eles pois traballen distintas temáticas que afectan ao seu día a día, non? A través de xuntanzas, a través de metodoloxías, eso sí, sempre moi lúdicas, non? Intentando que sexan espazos agradables onde nenos e nenas se animen a falar e se animen a transmitir as cuestións que máis lle preocupan
sobre distintas temáticas, sempre coa intención de que as súas voces, digamos, se escoiten naqueles lugares onde teñen poder de decisión, non no que son as políticas públicas de acompañamento á infancia. Para a entrega deste premio, pídolle que suba ao escenario o vicepresidente da Deputación, Xosé Regueira Varela. E recolle a presidenta Mónica Viqueira Martínez. Todo moi agradecida. Vouche deixar o micro a ti, vale? E así podes... O primeiro, mira, a quen lle quererías dedicar este premio? Ostras, este premio teño que dedicarlo pois ás nenas e aos nenos que participan neste Redeiro Redeiras, pero tamén a todas as entidades, non, que están integradas na POI, xa 52 entidades que aportan moita experiencia e moito traballo en favor da infancia e adolescencia. Que importante todo isto tamén, bueno, todos son importantes, repítome todo o tempo, pero a infancia, onde está, onde vai o futuro, non? Que significa para vos tecer estas redes? Pois tecer estas redes significa darlle voz, darlle un oco tamén, non, ás nenas, aos nenos, a súa opinión, as súas propostas, as súas inquedanzas. Significa que se escoiten, que pois o que dicía no vídeo, non, que aquelas persoas que teñen poder de decidir sobre as políticas que se implementan en favor da infancia, pois teñan en conta os seus sentimentos e as súas opinións. Se che preguntara agora mesmo onde naceu esta inquedanza, en que momento? Esta inquedanza, bueno, pois digamos que podemos dicir que nace xa en 2018, cando se forma esta plataforma. Nós temos un principio fundamental que é escoitar a nenas e nenos. Entón, Redeiros naceu un pouquiño máis tarde, naceu no ano 2021, pero dende o inicio tiñamos claro que tiñamos unha responsabilidade en canto a achegar as voces e as opinións das infancias e das adolescencias pois á sociedade. Por último, adolescencia, como crees ti que futuro vemos? Que futuro nos depara esta sociedade? Como ves? Hai un canto positivo? Esperemos que sí. Mira, son nai dun adolescente. Estou agora mesmo aprendendo Acabo de darche... A verdad que un pouquiño sí. É outro mundo xa, non? Outro mundo, é verdade. Un mundo pois moi rodeado de moitos impactos, non, de moita rede social, de moitos discursos que a veces están calando na nosa adolescencia e temos que ser quen de achegar outros discursos, non? E afastarnos un pouco tamén, bueno, pois discursos de odio que vemos que están calando na nosa sociedade e que lamentablemente están calando aí nas adolescencias. Entón penso que temos unha grande responsabilidade como sociedade de achegar outras maneiras de ver a vida, non, de achegar o que é a responsabilidade de todos de convivir con respeto, con igualdade. Bueno, hai traballiño que facer. Suscribo. Un forte aplauso, moitísimas grazas. Fundación Érguete de Integración. Pechando este bloque coa área de inclusión social e a entidade premiada, como vos dicía, ten unha labor maravillosa e un nome que define perfectamente o que fan: conectar, acompañar e soster. Tecendo redes é unha proposta que xera apoio, fortalece e fai inclusión. Pero vamos ver un vídeo que nos lo explica moito mellor. Ayudando a las personas más vulnerables en la mejora de los procesos de integración y formación. Esto no sería posible sin un gran equipo multidisciplinar que nos sentimos muy orgullosos de él. Tecendo Redes é un proxecto que nos axuda a intervir mellor coas persoas privadas de liberdade, xa que traballamos en dous conceptos moi importantes, que é ao crear comunidade e a economía circular. Para iso temos en conta outras entidades sociais da cidade da Coruña, como pode ser o Colexio de Educación Especial de Aspronaga, que nos axuda coa parte da impresión 3D que vai posteriormente nas camisetas, o Porto da Coruña, que nos dona redes que posteriormente reciclamos, a Asociación Illa da Estrela, coa súa redeira Rosa Rodríguez, nos comparte o seu saber para poder elaborar todo isto, e por último Padres Rubinos, que gracias a eles e elas
conseguimos as camisetas con un objetivo de economía circular de reutilizar todas aquelas cousas que se van a desperdiciar. Conseguimos un triple impacto, por un lado social, fomentando a inclusión de diferentes colectivos da cidade, por outro lado ambiental, ao darlle unha segunda vida a cousas que estaban para desbotar, e por último formativo, dándolle competencias personales e sociales a persoas en exclusión social. Podo chamar a Rubén Cajiao Avendaño para que veña a recoller o premio, sí? E así... Como estás? Moi nervioso. Por qué? Bueno, porque non estou acostumbrado a estos eventos, teño que dicilo. Bueno, pero todo será por algo. Todo é por algo. Canto traballas nesto? Canto tempo? Canto traballáis? Pois bastante, pero traballou bastante máis a miña nai. Contame. Bueno, pois temos que... Como se... Cal é o nome? Bueno, pois teño orgullo de decir que a miña nai é Carmen Avendaño, como todos podes acordar. E que hai pais e nais que deixan herencias económicas e a min teño a sorte de que me deixou unha herencia social digamos, de carga emocional e de axuda ás persoas. E de alma. Que significa este proxecto? Ata onde queredes chegar con todo isto? Este proxecto é o ADN que temos na Fundación, é a inclusión social, é a axuda ás persoas, a segunda oportunidade, a terceira, a cuarta, como todos sabemos. Sí. É o que significa o que é a nosa fundación. Na descripción da vosa fundación hai unha frase fermosísima. Todas e todos temos dereito a poder a comezar. Sí, señor. Temos dereito a ter unha nova oportunidade. Sí. E, sobre todo, nós temos o deber de creer nas persoas. Que están... E tamén hai outra cousa moi bonita que dicides, que fala da vulnerabilidade. Esa palabra que antes nos daba tanto medo, e parece que grazas a que se vai mellorando neste eido dos servicios sociais, imos podendo verbalizar: somos vulnerables. Hai xente máis vulnerable e hai xente que necesita que lle deamos a man. Hai xente máis vulnerable, hai xente que necesita da nosa axuda, e nós mesmos somos vulnerables tamén. Temos que tener o que ver. Moitísimas grazas. Gracias. Un placer. Parabéns. Un momentiño. Simplemente quería agradecer ás persoas e ás entidades que colaboraron con nós, como é o Centro Penitenciario de Teixeiro, o Centro de Inserción Social da Coruña, a Autoridade Portuaria da Coruña tamén, a Aspronaga, a ver se non me olvido, Padre Rubinos e sobre todo a nosa redeira, Rosa Rodríguez Vidal, pola súa colaboración, pola súa implicación, por ser como eres.
lying on the street. He can see she's been crying. She's got the stars on the soles of her feet. She can walk but she's trying. Oh, think twice, 'cause it's another for you in paradise. Oh, think twice, 'cause it's another for you in paradise. Oh, oh, Lord, there must be something you can say. You can tell from the lines of her face. You can see that she's been there. Probably been moved on from every place. Can she didn't fit in there? Oh, think twice, 'cause it's another for you in paradise. Oh, think twice, 'cause it's another for you in paradise. Just think about it. Think about it. It's just another day for you and me in paradise. It's just another day for you and me in paradise. Paradise. Think about it. Padre Rubinos, 7.000 euros de dotación do premio. Este ano recae na Real Institución Benéfico Social Padre Rubinos, xa mencionada aquí antes, porque Padre Rubinos é unha entidade con máis de 100 anos de historia ao servizo á sociedade. Unha traxectoria longa e exemplar, marcada polo compromiso constante coas persoas que máis o precisan. Ao longo do tempo, soubo dar resposta a múltiples realidades sociais, adaptándose ás necesidades de cada época, mantendo sempre unha vocación clara de atención, acollida e servizo. Imos ver un vídeo. El ámbito social de Padre Rubinos está perfectamente definido con la existencia que marca el origen de lo que se llama el Centro Integrado de Atención Social, albergue de transeúntes, la escuela infantil que está financiada por la Xunta de Galicia y el centro geriátrico. Se acaba también un centro de transición a la vida autónoma, que es aquel centro que viene de una manera u otra atendiendo a aquellas personas que excluidas socialmente manifiestan su voluntad para poder acceder al mercado laboral. Hay también un centro de día que está recogiendo a un máximo de 60 personas que tienen una interrelación entre ellos, tienen juegos recreativos. Luego tenemos exactamente el comedor social y está el servicio de pernotación. Creemos que hoy en día el Centro Integrado de Atención Social, ya lo dice la palabra, lleva a cabo la total integración de las personas en la vida social y en la vida económica. Nunca habrá una inserción social de la persona si no somos capaces a otorgarle un puesto de trabajo. Entrega o premio presidente da Deputación Valentín González Formoso e recolle directora do centro Mónica Roibó, Bonome, e María del Mar García González, administradora.
nuestro proyecto, en el centro de nuestro trabajo, y pensar solo en sus necesidades y ir evolucionando a medida que esas necesidades evolucionan, ir adaptándonos a los tiempos. Vamos, empezamos con un comedor social en 1918 y estamos ahora aquí con nuestros proyectos de inserción social, con nuestra empresa de integración social y bueno, fue una continua evolución para adaptarnos a las necesidades y a lo que se necesitaba en cada momento. E cal sería o titular, un titular periodístico, non, que definan eses 100 anos? Pues que con todas las crisis, vicisitudes y toda la historia que repercutió en Padre Rubinos y todas las cosas también que pasaron en Padre Rubinos sigue en pie, creciendo cada día y intentando mejorar los servicios que presta todos los días. Por último, sei que será unha lista longuísima, pero nomes que queiras que hoxe queden flotando nesta enerxía tan bonita que temos aquí. Bueno, pues hay, desde en la historia de Padre Rubinos hubo personas muy especiales como Sor Joaquina, el propio Padre Rubinos, y todos los presidentes que pasaron, desde el último que tenemos que está Eduardo Aceña, que es el que habéis visto en la presentación desde el 2002, toda la junta directiva, pero sobre todo todas las personas anónimas, voluntarios y todos los usuarios. O sea, pues es una asociación que piensa en las personas y que trabaja para las personas. Qué bonito. Pois forte ese aplauso, non sei se queres engadir. Bueno, no, la verdad es que hace poco me preguntaban si tenía que decir una palabra de lo que suponía nuestro trabajo y yo creo que es el acompañamiento, es el poder ofrecer a las personas las herramientas para ser capaz de superar la situación en la que se encuentran, porque al final nosotros trabajamos con las personas más vulnerables, como se mencionaba antes, pero a las que ya no tienen ningún recurso al que ir. Y ahí siempre está la opción de Padre Rubinos. Un recoñecemento moi especial, o mellor comunicador en materia de servizos sociais. Como dicíamos, este ano é para Xosé Ameixeiras, que desenvolve dende hai décadas unha traxectoria xornalística marcada pola proximidade á realidade social e pola capacidade de poñer o foco naquilo que realmente importa. A través do seu traballo contribuiu a dar visibilidade ao labor de entidades sociais, facendo chegar á cidadanía historias problemáticas e iniciativas que falan de inclusión, do que dicíamos tantas veces, da vulnerabilidade, da loita contra a exclusión e de compromiso colectivo. O seu enfoque rigoroso e comprometido axuda a trasladar á opinión pública cuestións de grande relevancia social e darlle valor ao traballo silencioso de tantas entidades e profesionais. Recoñecemos nel unha voz capaz de dar voz ao importante, de sinalar o esencial e de contribuir dende o xornalismo á sensibilización e a conciencia social. Forte aplauso para él. Boas tardes. Se queres que che suxeite o... Sí, este. Non o vou levar, non o levo. Antropóloga americana Margaret Mead interpretaba que o primeiro signo da civilización non foron inventos como o lume, a roda ou outras ferramentas. Foi o achádego do fémur do paleolítico, o oso dunha persoa a que tiveron que cuidar durante moito tempo despois de romper unha perna. O principal signo da civilización, do avance humano, sería, pois, a compaixón, a empatía, a solidaridade, a conciencia. A conciencia de grupo que axuda aos demais. Parabéns a que logo as entidades premiadas hoxe aquí porque son a mostra do mellor da nosa sociedade. E gracias a institucións como a Diputación Provincial
da Coruña e o seu presidente por promover iniciativas e plans para darlle solucións a persoas vulnerables. Os xornalistas temos a obriga de informar e divulgar todo canto acontece en relación ás necesidades sociais e a solución dos seus problemas. Pero fan falta medios que o permiten e que o faciliten. Así que este labor non sería posible sin La Voz de Galicia. E grazas por este recoñecemento que fago extensible aos meus compañeiros da Delegación de Carballo, Santiago Garrido, Patricia Blanco, Toni Longueira, Cristina Viu, Melisa Rodríguez, Marta López, Antón Lestón e Ana García. Só quero animar aos presentes a que sigan no mesmo labor e que non deixen nunca de preocuparse polos seus semellantes. Boas tardes. A verdade é que como presidente da Deputación me toca presidir as galas que organiza esta casa de turismo, xunto co compañeiro amigo vicepresidente Xosé, a gala de cultura, a gala de deportes, a gala do emprego da Deputación, pero cando chega o tempo da gala de servicios sociais é unha gala especial. Aquí falamos de sentimento. Evidentemente, como presidente da Deputación, coñecemos moi ben, despois de 10 anos, todo o tecido económico, deportivo, cultural e social desta provincia. A verdade é que motiva cando un vai a ver o entrenamento dunhos rapaciños de 7 anos que driblan tamén como Messi, soñamos, cando os vemos que ao mellor estamos diante dun Messi. Motiva moito ver que unha rapaciña é capaz, co apoio da Deputación e a súa embarcación 470, de estar driblando tamén as olas e cabalgando sobre as olas do Atlántico, e probablemente estemos diante dunha rapaciña que será o día de mañá campeona olímpica. Motiva cando vamos a coñecer unha pequena industria, pequeniña, con 5 ou 6 empregados ou con 2 empregados, ou un autoemprego que cheira a futuro, que sabemos que acabará sendo un proxecto consolidado no mundo económico e empresarial, xa non da provincia, sino no ámbito nacional e, por que non, internacional. Motiva coñecer con Xosé algunha iniciativa que premiamos e que é capaz de sacar o mellor de si mesma da terra, do noso país, de ensinar ao mundo que é Galicia, unha comarca da provincia, e vivir desa exposición, ese bo servizo ao público turístico. Motiva todo eso, pero o certo que o que máis comove, o que máis estremece é ir a recoñecer as necesidades dunha familia no ámbito da incapacidade, da discapacidade intelectual ou da discapacidade física. Motiva ir a coñecer a vida diaria dunha persoa que escapa da soidade non deseada e vive en unha residencia cofinanciada ou financiada pola Deputación ou nun centro de día no que pasan as xornadas acompañadas e realizando actividades dunha forma organizada e motivadora a esas idades. Motiva porque entendemos que para quenes creemos nos valores da solidaridade, para quenes creemos que o apoio e a creación dunha rede real, duradeira, estructurada, que permita cubrir as necesidades básicas de todas esas familias que reciben un diagnóstico duro, no momento máis difícil e que necesitan unha porta a que chamar, un coñecemento ao que asirse e unha sinal de esperanza a que asirse tamén a Deputación leva 200 anos aí e non vai a deixar de estar nunca. Por eso, levamos en 10 anos incrementado un 178% o orzamento da Deputación. E teño que decir que nun goberno bipartito, onde un partido nacionalista, un partido socialista, hai cuestións onde, lóxicamente, diferimos, como nas nosas vidas diarias, nas nosas familias, onde nunca, xamais, nunca tivemos a máis mínima diferencia e en investir todos os recursos necesarios para que as entidades sociais señan apoiadas por esta casa. Máis de 240 entidades apoiamos anualmente. E teño que decir, ademais, que cando transferimos ao Pleno a decisión de apoiar con estes orzamentos multiplicados, como digo, por tantos ceros, ano tras ano, nunca xamais tivemos o voto en contra de ninguna formación política, nin do Partido Popular, nin de la Alternativa aos Veciños, nin de Marea Atlántica, cando existía o Compostela Aberta, cando existía no pleno da corporación. E iso fala moi ben dunha provincia. Esa estabilidade nos criterios de priorización do gasto público en aquilo que máis merece a pena
fala moi ben dunha provincia. Debatimos, discutimos, nos pelexamos nos plenos por cuestións ás veces importantes, ás veces menos importantes, dependendo a visión de cada quen, pero nunca, xamais discutimos, nunca, nin un só segundo en 10 anos. Podo dicir que nin unha súa discusión tivemos entre ningunha formación política nun espectro ideolóxico como vedes tan amplo, nunca. E iso probablemente só ocorre aquí nesta provincia da Coruña, que fala tamén de ela que máis do 60% das entidades sociais que ten Galicia creadas nos últimos 50 anos teñen sede aquí nesta provincia. Mais, casi, a metade das entidades creadas para dar apoio ás necesidades sociais de Galicia, deste país. Por eso, remato con esa mensaxe de esperanza. Cito un país que nos leva ensinado moito, pero que tamén nos leva ensinado moito non só positivo, ás veces negativo. Estados Unidos, que agora mesmo está ensinando a parte máis negativa, é que intenta exportar esa parte negativa ao mundo, pero digamos que evitando a coyuntura actual, ese país que en 5 anos foi capaz de matar a un presidente que loitou polos dereitos civis, como foi John F. Kennedy, 2 anos despois matou a un líder como Martin Luther King, que loitou polos dereitos humanos, tamén o asesinaron, e 2 anos despois mataron ao fiscal xeral do Estado, irmán do presidente dos Estados Unidos, Bobby Kennedy, tamén por loitar polos dereitos civis. En 5 anos mataron a 3 figuras moi relevantes polos dereitos, na loita polos dereitos civis. Falaba aquí a presidenta da rede, da plataforma Redeiros e Redeiras, deses valores que temos que transmitir á nosa xuventude. A nosa xuventude está moi ben educada. As redes sociais as maleducan, sí, pero nas nosas casas, nos nosos fogares, os que coñezo eu, e coñezo miles de fogares, como coñecedes vos, a inmensa maioría, o 99%, o que máis importa na nosa vida son que os seus fillos e fillas señan persoas xustas, sean persoas de progreso, equilibradas e de valores. Xa non nos importa que señan ricos ou non, sino que señan felices e que señan persoas de valores. Creo que con iso todos morreríamos felices, pois nese espazo non se pode máis que creer no futuro, non se pode máis que creer na adolescencia, porque somos unha sociedade moi ben estructurada, onde os valores nos nosos fogares perviven e persisten e nos guían no día a día nas nosas vidas e, por lo tanto, a nosa esperanza é realmente forte. Remato con unha frase de Martin Luther King, asesinado no ano 64 en Memphis, que decía algo así como "If I can generate hope in only one person, life will have been worth living". Si yo solo soy capaz de generar esperanza en una sola persona, habrá la pena merecido vivir. Muchas gracias.